¿Qué es eso? ¿Qué es? Bueno, Ni Call of Duty, ni Call of Duty. Marcos, perdón, joder. A ver, volve. Volve, joder. Volve, coño. Perdón, Aí está. Joder, perdona, Marcos. Non quería que te puxeras. Pero vamos a ver. Perdón. Aproveitou o cabreo para ir facer un gin tonic. Non penso que... Vamos a ver. Eu podo entender que non teñas wifi. Vale. Podo entender que non tal, pero que non sabes o que é o Call of Duty. Non sabes que o Call of Duty ahora mismo, nesta cuarentena, fixolle un favor a toda a adolescencia e a xente que ainda seguimos estando na adolescencia con 38 anos, que foi sacar o Call of Duty Warzone. Vale, Warzone. Baltasar Warzone. Moi bo suiz. E entonces é unha competencia, pois o PUBG, o Fortnite, é gratuito, é un Battle Royale e está de puta madre, tío. Está de puta. É un Battle Royale. Creo que está dando algo ao corazón, que está falando con palabras moi raras. E joder, é gratuito. A ver, teñen un Battle Pass. Vou mirar, Battle Royale. É un Battle Pass e tal, pero ti tes aí as túas armas e entonces vas aí. E nada, e temos aí unha cuadrilla, somos aí unha cuadrilla de 4 que somos os putos amos do aeropuerto, tío. Somos os putos amos do aeropuerto. Que guai. Porque o mapa é moi grande, pero nós nos especializamos no aeropuerto. Como eu vivo cerca de Alvedro, controlo un pouco desas movidas, pois entonces decidimos o aeropuerto e puta madre, tío. O sea, eu dos que xogamos, eu son o que mellor xoga. Como se escribe Call of Duty? Call of Duty. ¿Cómo se escribe? Cal de cal, o sea, cal como que llevo tas pas patacas. Chamada. Pero con unha L máis. Off é como cando apagas algo, con unha F menos. E duty de duty. De duty free. De duty free. La llamada de aeroporto. Din que eres un millennial, Marcos. Marcos é un millennial. A ver, que tamén xogo League of Legends, pero iso un puto figura, Como se escribe League of Legends? League, o sea, de liga, como el Champions League. League of Legends. Legends de leyendas. E ese nome puxeron yo, por min. Son unha puta leyenda, tío. Puta leyenda. Pero bueno, eu aí... Viva el Saladilla. E os espaguetis galegos. Me cago en espaquetes.